Moby Dick e o segredo de Mu. Irmáns e inimigos. Os teus antepasados eran ras e sapos. Os teus arrastrábanse polo chan e comían lama. Que foi iso, capitán? Cala. É Moby Dick, escóitoa. Ten que respirar. Sae por aló. Satya, queres vir comigo ao festival da balea? Quen pensa que é ese rapaz coa súa bucina estúpida? Mañá é o festival da balea na vila e os mozos convidan as rapazas a acompañalos ofrecéndolles unha bucina. Deberías probar sorte con Satya. Non, eu non son da vila e, ademais, teño traballo que facer. Oh, ma chérie, percorrín o ceo e a terra para encontrar unha bucina digna da túa beleza. Dime que m'has acompañar ao festival. Oh? Onde estás? Zu, onde estás? Mon Dieu, agora teño que te deixar, miña fermosa galiña. Debo cumplir coa miña obriga lonxe de aquí. Ai. Ah, estás aquí. Acabo de recibir unha mensaxe de Moby Dick. Espéranos en Nova Guinea. Veña, érguete. Aquí xa non hai intimidade. Nova Guinea? Fa, que destino é ese? Preparados? Veña! Zu! Es un macaco noxento. Ai, ei, hola. Sodes deuses ou demos? Nin unha cousa nin a outra. Vimos en son de paz. Pero se nos recibides así non imos quedar moito. Hoxe non é o meu día, ai. Non hai por que ter medo, o único que queremos é ver o voso nacal. Ese é o nacal. Os meus antepasados, os Cundiagua, construírono ao principio dos tempos. Es un mentireiro. Foron os meus antepasados os que construíron e escribiron sobre el. Os teus eran uns inútiles. Ei, ei! Deixade de rifar. Parade dunha vez. Ven ver isto, Romy. Os símbolos son da escritura que se usaba en Mu. Ah, ah. Ai, ai, ai. Ah. Daquela non coñecedes ningún outro nacal, verdade? E se fose a entrada ao mundo encantado? Non ía cambiar nada. Sen un nacal que diga todas as palabras máxicas non hai maneira de abrila. Sei unhas palabras máxicas. A oración dos teus antepasados non serve, a nosa é mellor. Intal da Joursa que Wormanir Kaya Tanak da Val, Mewan, Pajani, Dajani, Jana, Dajima, Lana, Hani, Intaj, Dayan, Dal, Jaguar, la Muta, Bel, Farag, Lourine. Val, Mewan, Pajani, Dajani. Ah, Romy, a pedra! Estase movendo o chan. Son areas movedizas. Zu! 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 Axúdanos, Zu! Zu! Ah! Socorro! Axuda! Ai! Axuda! Axuda! Non hai saída. Onde se meteu esa balea? É moi raro, non hai nin rastro de Romy e os seus amigos. Normalmente Moby Dick lévanos directamente ata eles. E aparece un vello que di unhas estrañas palabras. Mama, uchi, cuchi, hana, papa, baba, scooby, dubi, dú. Ai, sí, e de súpeto ábrese unha porta no chan ou unha rocha e daquela vese. Queredes calar? Ah! Vas pagar por isto, condenada! Ah! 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 Non se mova, capitán, ímolo baixar de aí. Au! Ui! Ai, ui, oh, ui. Sodes demos malignos. Levástesnos ao voso mundo para nos devorar. Non digas parvadas, deben ser deuses, trouxéronnos pra poñer a proba o noso valor. Son demos. Non tal, son deuses. Non sei se me vas poder perdoar por arrastrarte a un mundo de perigos descoñecidos, pero heite protexer, miña ruliña tropical, prométocho. Son demos. Son deuses. Parade! Fostes vós os que abriste o mundo encantado. Parade e escoitádeme. Temos que encontrar a pedra sagrada. Escoitade, hai moito tempo houbo unha cidade que foi engulida polo mar. Como quen oe chover. Ah? Xa está ben! Podedes pensar o que queirades, tanto ten. Vós decidides. Podedes quedar aquí pelexándovos coma nenos ou intentar encontrar unha saída. Iso depende de vós. Vaia, esa rapaza é unha auténtica princesa. Pero foi un accidente, Marjorie, non tiven nada que ver. Ai, ai. Miña nai, hoxe non é o meu día. Sen un nacal que nos guíe, como imos atopar a pedra sagrada? Oh. Como diría Kamal, se non sabes onde ir, deixa que te leve a corrente. Oh. Tes un cerebro de pulga. E ti es un lingoreteiro. Vou facer que cerres esa bocaza. Romy, mira as raíces. As raíces están vivas. Hai que liscar. Os cundiagua son uns mentireiros e uns ladróns. Pois os nambayufas son todos uns cobardes. Ei, a que estades esperando? Veña. Teño fame, e sede tamén, e teño calor, e a cabeza estame dando voltas, moitas voltas. Cambia de disco, saco de tripas. Temos compañía, non vos poñades nerviosos. Non! Non toques iso! Non! Ai! Ai, o explorador solitario separado da súa namorada. Ai, oxalá te volva a ver, miña rula tropical. Ai. O voso paxaro falador é moi gracioso, pódese comer. Comerme? A min? Un semideus? Un paxaro xamán? Vas ter noticias dos meus avogados, rapaciño. O meu nome é Yule. Meu pai é o xefe dos Cundiagua. Queres ser a miña esposa? Non lle fagas caso, os cundiaguas son pobres e comen lagartos. Eu son un nambayufa. Chámome Aira, teño dous porcos grandes e gordos. Queres ser a miña princesa? Deixádea en paz. Como sabedes que non está xa namorada de alguén? Oh. Roubaches eses dous porcos. Non é verdade, es un mentireiro. Ai, non empecedes outra vez. Parade e ides facer que afundamos. Oh! Ah! Ah! Socorro! Non sei nadar. Non. Non sei nadar! Socorro, axudádeme! Socorro, naufraxio! Mamaiña! Oh! Ai, está claro que hoxe non é o meu día. Ai. Grazas, Moby Dick, volvíchesnos salvar. Adeus. Rapaces, ese peixe xigante é tamén un demo. É Moby Dick. Non a virades antes? Nada é como de costume. Non hai nacal, nin proba. A xente nin sequera coñece a Moby Dick. Non o entendo. As letras da pedra, o mundo encantado, o feito de que Moby estea aquí... Non hai dúbida, estamos no lugar correcto. En lugar de pelexar, deberíades aprender a nadar. Por que estades sempre rifando? Os condiagua e os nambayufas sempre pelexaron entre sí. Non sabemos por qué, sempre foi así. Que parvada! Mira, Satia, aí hai algo. Imos ver que é. Zup! Ah! Oh! A miña ruliña tropical volviches a min. Oh. La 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 la, la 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 li, la. Oh! Ai! Pensa que nos van dar algo de comer, capitán. Ese tipo grande debe ser o seu xefe. Fixádevos nese monumento de aí. Aseméllase aos obxectos de mu que vimos nas outras aldeas nas que había tesouros. <laughs> É un bo sinal. Oh! Oh! Co pau que cospe lume, por fin os Condiagua van poder esmagar os Nambayufa. Está ben, verdade? Has precisar máis, gran xefe. Podemos facer un bo negocio. O tesouro de Mu a cambio de armas. Que tesouro? <laughs> Non te preocupes, seino todo. A balea, o feiticeiro, a entrada, o neno da memoria, o paxaro que fala. Un paxaro que fala ten moita imaxinación. <laughs> Como te atreves a rirte de min, can sarnento? Vouche ensinar eu a... Ah, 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 ai, ah. Parece un campo de batalla. Son soldados de Mu. Oh. Fíxate neste símbolo. Todas as armas teñen o mesmo. Iso significa que loitaban entre sí. Pensas que é un templo? Mira todas esas esculturas. Podes te achegar, Romy. Que che preocupa, rapaz? É certo que vai haber unha guerra, mestre. Así é. Por desgraza, a xente de Mu só pensa en loitar. Sabes que representan estes debuxos, Romy? Sei. O ancián é Moana, o primeiro nacal de todos. E os dous guerreiros son Tairi e Taitoa, os fundadores de Mu. Eran irmáns, pero estaban sempre loitando para ver quen sería rei. Daquela Moana ensinoulle o camiño da sabedoría. Fixeron as paces e gobernaron xuntos. E xa ves, Romy, o irmán vai volver loitar contra o seu irmán. A nosa cidade está dividida en dous bandos. Mu non vai sobrevivir. Devólvama, can noxento! É a espada do rei. Ti non és digno de levala. Ai, ai. Romy! As raíces, mira! Ai. Oh, ma chérie, os teus ollos son como os ollos das patacas. Ai, ai! Ti o quixeches, Nambayufa babeco. Temos que separalos. Axiña! Aguantade! Socorro! Socorro! Baixádeme de aquí, socorro! Estades ben? Temos que nos poñer en marcha. Aínda hai máis. Oh! Nunca imos saír de aquí. Xa o teño. Tedes que vos dar a man. Ah, veña, xurade que non vos ides volver pelexar. Facede o que di axiña. Non, nin falar. Nunca. Ah! Ai. Prometo que non hei volver pelexar contigo xamais. Oh, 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 oh. Romy, mira o templo. Abriuse. Oh, mestre Kualtanjin. Fíxate nas súas mans. Oh! Por fin, Romy, Esti, se estás aquí é que pasache la proba. Parabéns! Ao igual que Moana, o primeiro Nacal, o neno da memoria, trouxo a paz a irmáns que se volveran inimigos. Nós non somos irmáns. Cando o gran cataclismo enguliu Mu, conducín un grupo de superviventes a este lugar. Fundamos unha colonia. Pero o que ocorrera en Mu, a guerra, o odio, non lles ensinara nada. Dividíronse outra vez en dúas faccións. Non puiden razoar con eles, así que me neguei a instruílos. Abandoneinos á súa sorte. E decretei que coa miña morte o espírito da miña sabedoría non se ía reencarnar, non volvería a haber un nacal nesta illa ata que os seus habitantes fixeran as paces. Vedes? Os vosos antepasados eran do mesmo pobo, refuxiados que non sabían máis que loitar entre eles. E vos dous seguides pelexando sen saber por qué. Estou orgulloso de ti, Romy. Cando te escollín pra ser o neno da memoria, souben que era a decisión correcta. Collédeos! É culpa súa, capitán. Non lle debeu chamar can sarnento ao seu xefe. Cala, herniado, e corre! Somos homes mortos. Capitán, a nosa barca. Malditos Cundiagua! O meu fillo desapareceu! Devolvédemo ou a miña carraxa a caer sobre vós! Mida as túas palabras, Nambayufa, porque agora o lume dos ceos está nas miñas mans. Por todos os diaños, isto non vai ben. A toda máquina, stop! Aira! Yule, estás a salvo. Romy! Nada se vai volver interpoñer entre nós. Voute levar ao meu niño de amor. Non vos imos esquecer nunca. Imos falar cos nosos pais. Ímoslles contar a nosa aventura e o que dixo o Nacal. Hannos facer caso. Facédevos amigos, amigos pra sempre. Así ides ser felices. Alí están. Oh. Ja, jam. Cando queiras tú. Habrá que ir. Condenada balea, heite atrapar! Xuro, heite atrapar! Agora que os Cundiagua e os Nambayufa fixeron as paces, vaise reencarnar o espírito da sabedoría do mestre. Sen dúbida, e van precisar un guía. Pronto ha nacer un novo nacal. Romy, ves comigo ao Festival da Balea? Pois claro, pero eu pensaba que eran os mozos os que tiñan que convidar as rapazas. Se espero a que me convides ti, a festa remata. Deica logo. Yule e Aira tiñan razón. Esta rapaza é unha auténtica princesa. Ai! Ai! Ah! Ah! En fin, querida, trouxenche unhas froitas. Ah, es como unha lima. Ah, mira, por que non damos unha volta? Vala Darty!